Primero, compañeros de gobierno, compañeros de corporación, diputada, alcalde, diputado. Primero agradecer a vosa presenza, membros activos do Deporte Redondelán, xeareiros en xeral, amigos, simpatizantes. Primero agradecer a vosa presenza hoxe nun día importante na historia do grupo Casa Paco 81, que cumpre 35 anos. Para todos nós, como redondeláns, creo que é un orgullo, sobre todo cando un club deportivo sae dunha instalación e se mete neste caso pois, bueno, nun espazo como este polivalente, aberto, no multiusos, creo que, bueno, que se dá esa transversabilidade. Eu neste caso unha persoa tamén do deporte, creo que ese é un dos primeiros factores que temos que destacar. Bueno, simplemente quería contar algunha anécdota. Nestes últimos tempos quería poñer en valor, sobre todo, logo teremos oportunidade, ou seguramente a maioría da xente xa o fixo, neste panel, que hai un texto bastante resumido para o que é a historia de Casa Paco, porque creo que 35 anos merecerían, pois, seguramente un libro enorme, este resumen que aquí está. Claro, aí podemos observar, sobre todo no último párrafo, que hai nomes persoais, seguramente de deportistas que saíron. Pero creo que despois destos 35 anos, é unha anécdota que me gustaría contar. Ás veces teño oportunidade de ir a tomar un café con Manolo, e verdadeiramente alá onde decidimos ir a tomalo é proporcional a distancia co número de xente que vamos saudando, non? E esa xente que vamos saudando é casi imposible que non estea ou non haxa estado no entorno de Casa Paco, sexa como xogador, sexa como muller dese xogador, sexa como adestrador. Entón creo que estos 35 anos me parece que xa pechan, non, un pouco o círculo persoal, porque seguramente pois dende o ano 81 esos primeiros xogadores pois agora xa teñen unha edad determinada, cun entorno familiar determinado, polo tanto ese pozo se estendeu, non, por toda a vila. Entón é moi curioso cada vez que temos oportunidade de compartir pois 15, 20 minutos, como somos capaces de todo o longo de Redondela, independentemente da traxectoria que tracemos, de ir saudando e dándonos conta do potencialidade e do que representa nestes momentos o grupo Casa Paco 81. Entón eu persoalmente, creo que ademais todos os que estamos aquí, de algún xeito hemos estado vencellados a este club, e un concreto tamén, simplemente o que lle quero dar as grazas a Manolo, entre outros, por ser un dos precursores, por seguir mantendo vivo ese espírito, e por ter no día de hoxe compartir con toda a Redondela, toda a xente que verdadeiramente se quera chegar aquí, todos esos 35 anos. Polo tanto, moitísimas gracias, Manolo. Boas tardes. O protagonista é Casa Paco, non sabe. Eu que quixera falar tamén como concelleiro, pero non son capaz. É máximo estando nervioso. Gracias por vir a todos. Non me salen as palabras nin estando escritas. Porque se están aí, non teñen que sair. É un dos primeiros que lle teño... Dalle a volta, que está ao revés. Un dos primeiros que lle teño que dar as gracias que non está neste momento aquí, porque debeu de... Creo que ten a sogra mala. Bueno, ten a... E Cabanas, que foi o que me axudou a cementar este club. E darlle as gracias tamén a todos os que estuveron con nós, este adestradores, que hasta tuvo a gran suerte de estar en Casa Paco. Adestradores, xojadores que os que despuntaron cando veron por aí adiante, levaron o nome noso de Redondela por aí adiante. Pero non solamente os que triunfaron, os outros que deixaron, hoxe xa teñen nenos en Casa Paco. E despois darlle as gracias principalmente ás nais, porque sin elas sería imposible que existira Casa Paco. Gracias a elas traballaron duro e fixeron a gran familia, sempre digo, a gran familia que é Casa Paco hoxe na actualidade.
Entonces, bueno, é darlle as grazas a Carlos Crespo, a Julio Mougán, por esta exposición que a fixeron con todo o cariño do mundo. Trouxemos as cousas que collían aquí, pero no museo hai moita, moita cantidad de cousas máis. Entonces, o que quería ahora neste momento, diante vosa, antes de ceder a palabra ao alcalde, que xa falei con él, pero quero volo falar diante vosa, diante vosa, ahora que, un compromiso, xa mirarás. Que lle cedo o museo ao Concello de Redondela, porque é a viva historia do noso pobo. Entonces, vos o despresente. Gracias por todo e agora que fale o alcalde. Pois moitas gracias a ti, Manolo, e a toda esta xente que estuvo colaborando contigo en Casa Paco, Casa Paco 81, pero as xeracións de 82, 83, 84 están todas aquí. O sea, e os pais levaron fillos ao club e descubriron, e o exemplo que temos hoxe aquí, pois esas tres frases, esas tres palabras que utilizas: deporte, convivencia e amizade. Pois todas son as que representan pois o espírito deste club, que para nós xa é un referente, non aquí solo, sino que está sendo un referente pois no ámbito do fútbol, da federación, dos periodistas, das familias que están vencelladas ao club, non? Bueno, efectivamente, falamos en un momento determinado e hoxe faz xa a posta en escena de que ese museo é donado ao Concello e nós, bueno, pois vamos a buscar un lugar axeitado para poder poñelo e que todas estas familias, estes rapaces que en un momento determinado pois queran participar desta historia, deste magnífico club, pois poida levar aos seus amigos, aos seus... vos tamén, a seus amigos, a seus familiares, pois para recordar pois unha parte que creo que é moi bonita da historia de cada un dos que formaron parte de Casa Paco, rememorar eses momentos e facer pois eso, un pouco máis de convivencia, un pouco máis de amizade e con a idade un pouco menos de deporte, pero bueno, é que a cuestión é que non se perda ese espírito. Nada, gracias Manolo, a Cabanas, a Carlos, a Carlos Conde, que é, ¿sí?, o que está dirixindo nestes momentos Casa Paco. Pois eso, a todos os que estuvedes participando, pais, nais, fillos e novos xogadores. Enhorabuena a todos e a disfrutar da exposición que, bueno, é un cachiño, un anaco da historia de Casa Paco 81. Moitas gracias a todos.